Si luego me miro. Vale. O no da tiempo a tratar. Es una mesa complicada, ¿eh? Se utiliza la pantalla, los que están atrás, pues observamos. Sí. Me traigo las gafas siempre, ¿no? Perfecto, ¿sí esté bien? Sí. Muy bien. Sí. Sí, me lo comenté. No, pero no, nos llevábamos muy bien, porque de verdad no tuvimos nunca ningún problema. Pero era funcionario del Estado. Pero no, naciste, claro. Claro, que yo fallecí hace un par de años. No, en verano pasado. O que sí que avanzamos, e agradecemos tamén, en constituir un grupo de traballo no que vai estar a Consellería de Infraestructuras e a Consellería de Presidencia na súa parte de mobilidade para tentar avanzar un pouco máis xa tamén técnicamente nos proxectos que teñen pensado levar a cabo e, sobre todo, ver se votamos en falla algún. A verdade é que aproveitamos a reunión tamén para darlle, pola nosa parte, un documento na parte de mobilidade á Estrategia Logística de Galicia, onde se fai un estudio co clúster da logística acerca das necesidades que tería todo o sistema ferroviario en Galicia para poder ser competitivo. Aí se inclúen as actuacións que serían necesarias e se inclúe tamén unha valoración económica desas actuacións para que teñan coñecemento de que, por parte de Galicia, da Xunta, pero tamén do sector profesional de todo o clúster, se fixo ese traballo e que o teñan como referencia. Quedaron en evalualo, en miralo e darnos tamén unha contestación acerca del. E, mentras tanto, pois quedaremos pendentes da seguinte reunión. E tamén trasladamos outra preocupación, non? E se comprometeu o secretario de Estado, e yo agradezo, a ter unha interlocución directa con Renfe, porque, como lle trasladamos, son moitos os problemas e atrancos que están a ter os trens Abril dirección Madrid, ou de Madrid dirección Coruña ou Vigo ou Santiago Ourense, e nos gustaría saber ou ter información de primeira má de cales son os problemas que se están a producir, cales son os plans de actuación que vai a poñer en riba da mensa Renfe para solucionalos e cando se van a solucionar. E, por outro lado, non menos importante, todos os problemas que está a ter a media distancia no eixo atlántico en Galicia. Onte falábamos no Parlamento que varias expedicións que se leen da Coruña entre as 9 e as 9:30 viron recortado a metade o número de vagóns cos cales salía e, polo tanto, quedouse moita xente no andén, cabreada. Hoxe, pois, o tren que chegaba ás 9:30 da Coruña a Santiago, pois tamén se veu avariado a mitad do recorrido, co seguinte atraso, e este é un servicio que se utiliza fundamentalmente por persoas que van a traballar e, polo tanto, teñen un impedimento grande para a utilización deste servicio e un desincentivo total á utilización deste servicio. Nós necesitamos saber, pois, o estar informados o día de cales son os problemas que está a ter a media distancia en Galicia e como se pretende solucionalos. Dende logo, creo que é necesarios. Trasladamoslle dende esta Consellería un pequeño dossier de todas as demandas que tiñamos, que precisamos ter coñecemento, toda vez, ademais, que nesta visita que se fixo o secretario de Estado acudiu tamén a un deses tramos da A54 de Santiago ao Lugo, en concreto do tramo de Melide Palas, comprometeuse a que remataba ese tramo neste ano 2024. Preguntámoslle polo seguinte tramo, polo Arzúa Melide, dixo que no ano 2025 estaría rematado. Trasladámoslle tamén a nosa preocupación por saber que hai na súa previsión de orzamentos futuros ou de actuacións políticas que teñen en mente con respecto á A52, da conexión de Vigo-Porriño, ou a Autovía da Mariña, ou a conexión Ourense-Ponferrada. Todo iso o trasladamos. Quedaron en que estudiarían o documento, que nesa reunión de traballo periódica estudiaríanse as diferentes alternativas. Falamos tamén da AP9 e da AP53, comprometeuse a aplicar as bonificacións da AP53, o cal quero dicilo expresamente
efectivamente, porque é algo que levamos demandando, toda vez que era a única autoestrada de España que non tiña bonificacións. Acaba de confirmar o secretario de Estado que a reunión se realizará en setembro, unha reunión xa máis a nivel técnico, o director xeral de Infraestructuras e director general de Carreteras. Polo punto de infraestructuras quedamos en tener esas interlocucións precisas, non só nas autovías e autoestradas, por suposto tamén no estado de conservación e mantemento das estradas nacionais e, por suposto, nas dúas autoestradas que percorren a nosa Galicia, como son a P9 e a P53. Neste sentido, como ben di o conselleiro de Presidencia, coidamos, esperamos que esas reunións periódicas empecen, por fin, a ser productivas e empecen, por fin, a ter os seus resultados e beneficiar a Galicia. Como decía, un dos principais motivos desta reunión era coñecer os compromisos e cifras do plan director do Corredor Atlántico, ter concreción de datas, de obras, de finalización, e a verdade é que hoxe a reunión non puidemos avanzar en esas cifras nesas datas porque o secretario de Estado quedou en remitirnos en próximas datas o documento do plan director. Se non temos ese documento, a verdade é que é moi difícil poder valorar ese plan director e poder establecer unha opinión se estamos a favor ou en contra e, dende logo, se votamos de menos algunha das obras necesarias nese corredor.